Imos comezar esta mesa de experiencias de centros coa temática de traballo por proxectos. Unha excelente forma de aunar todo o que estamos escoitando ao longo do día e sobre todo centrándonos nesa fomento da lectura, escritura e acceso á información. Para iso temos dúas experiencias, unha de infantil e primaria, de CEIP Laverde Ruiz, de Outeiro de Rei, que nos falará Sandra Álvarez Alonso, coordinadora da biblioteca, sobre unha proposta moi interesante, Inventos e Descubrimentos. Despois, Irma Fernández Alonso, coordinadora do IES Celanova Celso Emilio Ferreiro, describíranos a proposta que levaron a cabo no seu centro o Fogar das Musas. Entón, comezamos con Sandra e a súa proposta de Inventos e Descubrimentos. Vale, a ver, o primeiro, moitas gracias por contar con nos e por darnos visibilidade ao noso traballo. Agora xa comenzamos para non quitarlle tempo despois a Irma. Vale, nos, primeiro, quería explicarvos un pouquiño quenes somos. Somos unha biblioteca que está en Outeiro de Rei, que está a 15 kilómetros da cidade de Lugo. Contamos actualmente con 340 alumnos. Entón, isto por unha parte é unha cousa moi positiva, pero por outra parte é un hándicap, porque moitas veces non podemos facer, non temos un solo lugar onde poidamos meter a todos os alumnos. Eso que dentro do que é o propio centro temos o salón de actos do Concello, pero ainda así solamente nos caben 128. Bueno, unha vez dito isto, para que os fagades unha idea, nos estamos no plan B desde o ano 22-23, tamén temos clubs de lectura. Desde este curso tamén vamos a formar parte de biblioteca creativa. Temos dous tipos de actividades. Por unha banda, as que son instauradas, é dicir, as que facemos habitualmente, que son as que facedes casi todos. O sea, por unha banda, a formación de usuarios, contratamos os gardabiblios, temos as mochilas para infantil dos libros que van e veñen, as viaxeiras para primaria, un préstamo para familias que chamamos libros de man en man, que veñen todos os martes pola tarde aquelas familias que queren. Ten menos éxito do que nos gustaría, a verdade, porque veñen poucas veces para facelos en préstitos. Sin embargo, temos un club de lectura que sí é moi exitoso, tanto de nenos como de adultos. De feito, de nenos temos que facer 2 quendas porque non nos caben de tantos que queren vir. O noso Live Maker, o concurso de poesía que colaboramos co Concello, apadriñamentos, os recreos temáticos, o proxecto que do que os vou a falar agora, é unha actividade que, inda que poñemos instaurada, somente fixemos o ano pasado como primeira vez, pero que xa nos gustou e vai a quedar, que é a nosa Feira do Libro. A Feira do Libro facémola en colaboración co Concello, contamos con unha quenda de mañá que temos obradoiros para diferentes nenos, para os nenos do cole, e despois pola tarde que está aberta, e contamos xa con numerosos autores. Este ano vamos a volver a repetila, e xa temos varios autores que contamos con eles. Un libre reto, que é un reto que vamos poñendo todos os meses relacionado co proxecto. A xanela, que é onde poñemos libros que nos queremos destacar, e recomendacións lectoras. E despois temos outras actividades que son puntuais, o sea, salidas do PDI, murais, cartéis, concursos en familia, obradoiros, visitas de expertos e celebracións das datas relacionadas co PDI. E unha vez feita esta pequena introdución, o proxecto que fixemos o curso pasado foi de inventos e descubrimentos ao longo da historia. E como nace? A ver, nós cada proxecto sempre o escollemos entre todos. Facemos unha evaluación todos os anos para as familias, para o profesorado, para o alumnado, e sempre lles mandamos unha pregunta. Dámoslles 4 temas e deses 4 temas sale o proxecto. Neste caso eran o cine, as décadas, os inventos e os descubrimentos e os médicos de comunicación. E o máis votado é o que gaña. Neste caso foi os inventos e os descubrimentos. Unha vez que xa temos escollido o tema, xuntamos o equipo tanto en xuño como en setembro. Ata o de agora sempre tuvemos un equipo moi estable, digamos, que, claro, polo movimento do profesorado cambiou un pouco este curso, pero seguimos tendo un equipo moi consistente, e facemos un documento, este é o primeiro de todo, que nos denominamos estruturación do PDI. En el sempre temos os mesmos epígrafes, a xustificación, o por que escollemos este tema, as competencias clave que imos a traballar, que ODS vamos a traballar, os criterios e os estándares de avaliación e a estruturación e a temporalización.
Entonces aquí teños un pouco para que vexades, a xustificación neste caso, que era o cuarto proxecto que facíamos e que salía, como vos dixen, das enquisas de avaliación. As competencias traballamos varias, pero fundamentalmente estamos centrados en tres: en aprender a aprender, na competencia digital e na competencia lingüística, e despois, en función do tema, pois vamos traballando ou unhas ou outras. No ODS, con este proxecto, nos sentámonos en 4 dos 17, que era a educación de calidade, a reducción das desigualdades, a industria, a innovación, as infraestructuras e sempre a igualdade de xénero. Despois, nos criterios de avaliación, que isto é algo que nos suele preocupar moitas veces en como vamos a avaliar, nos relacionámoslo cos centos de estándares que temos dentro do currículum, pero centrámonos nestes que vos puxen aquí. Participamos en situación de comunicacións dirixidas e espontáneas, expresámonos con coherencia, producimos textos orais ou orais breves, utilizamos de xeito guiado a biblioteca para localizar libros e máis. E despois estructurámoslo en 3 fases que vos vou a contar un pouquiño a continuación e avaliámoslo nas reunións periódicas, nas revisións constantes do PDI, nas autoavaliacións nas aulas, falando moito cos profes para saber como vai o tema do proxecto. Facemos nos cuestionarios de avaliación que vos comentaba antes, sempre temos 2 cuestións que para nós son fundamentais, que son as propostas de mellora e as iniciativas propias para o seguinte. E a estructuración, pois nós temos 3 fases. Sempre son as mesmas 3 fases: a presentación, a investigación e a posta en común. No primeiro trimestre, pois mercamos fondos, repartimos o traballo nas aulas, e despois, no segundo trimestre, cada aula fai o traballo de búsqueda e selección da información, e no terceiro trimestre facemos a posta en común. Amosamos o traballo por 2 bandas, por un lado para os iguais e por outro lado para as familias. Por exemplo, neste caso, na fase de presentación foi cando lle demos o traballo ás aulas. Infantil ocupouse da prehistoria, primeiro e segundo da idade antigua, terceiro e cuarto da idade media, quinto e sexto da idade moderna, pero quedábanos a contemporánea. Entonces traballaron cos especialistas. O noso obxectivo máis ambicioso con todo isto do traballo por proxectos é que sea unha realidade o traballo por proxectos, cunha posta en común final. Intentamos fomentar a oralidade, porque para nós é unha cousa moi importante a exposición ante o público, posto que despois considerámoslo un aprendizaxe fundamental para a vida cando lles toca vir aquí. Entonces, sí que é verdade que ao principio as exposicións, a posta en común e falar en público costa un pouco, pero despois, ao paso de varios proxectos, xa vemos que as cousas melloran. Cando comenzamos? Sempre comenzamos o día 24 de outubro, é dicir, o día das bibliotecas escolares. Dependendo da temática, por exemplo, o ano pasado fixemos un túnel dos inventos e dos descubrimentos que vos vou enseñar agora para que poidades ver un pouquiño que foi o que íbamos facendo. É un vídeo. Sí. Non sei se... Das épocas, entonces os nenos empezaban a visita por unha parte do túnel que está Eso que era nuestro tiempo medir, largos caminos y nuevos horizontes abrir. Nos dieron luz, mil ideas, su tenacidad y su genialidad pudimos compartir. Investigaron la Tierra y el sistema solar. Vale. Entonces, despois, xa sabemos como nace, como empezamos e agora, como facemos. Nos empezamos con un reto desde a biblioteca, neste caso aparecía no corredor un invento e había que investigar que era e cubrir unha ficha modelo, como a que vos poño aquí, por unha banda está de infantil, que é da parte da esquerda, e por outro que era a de primaria, que era da parte da dereita. Unha vez se supera o reto, vamos tendo nas portas das aulas como unha especie de pasaporte que unha compañeira do equipo se encarta de sellando e ao final o que consigue todos os sellos ten un premio. A función desto é basicamente que investiguen e que seleccionen a información. Entonces, tamén o que facíamos hasta ahora era, como tiñamos estas celebracións de obrigado cumprimento, que ahora xa sabedes que cambiou, que non temos por que facer, nos algunhas escollíamolas, témolas repartidas, non as facemos todas porque non nos encargamos de todas ni moito menos, pero sí que as que nos interesaban, facémolas desde a biblioteca. E aquí, por exemplo, teño o exemplo do ano pasado de como fixemos o mes da ciencia.
ademais desto tamén propoñemos concursos en familia. Entonces o ano pasado que lles puxemos é se mañá despertases na prehistoria. É verdad que saíron cousas bastante interesantes. Algún o que non quería perder por nada do mundo era a cama. Outros, pois, por exemplo, o tupper da avoa e cousas así, pero bueno, é máis que nada para facer comunidade, para traballar familia e escola. Tamén, como o ano pasado unha das datas que nos escolléramos fora o 8M, pois decidimos esbotar este dito que hai de muller tiña que ser, pois nos quixémoslle dar a volta para que viran que efectivamente muller tiña que ser, pero porque estaba facendo uns grandes inventos no descubrimento da historia. Entón, cada aula fixo o seu. Perdón. Despois, vamos facendo, por exemplo, a Semana da Prensa, pois creamos un xornal. O sea, sempre intentamos que todas as cousas estén relacionadas co proxecto. E ao mesmo tempo, desde as aulas, siguen traballando, siguen investigando. E despois, pois claro, chega o momento de que dixemos que tiñamos unha posta en común.
Bueno, isto que vedes aquí é un pouco o remate do día que fixemos, pero claro, isto ten unha preparación previa porque as aulas que vedes era aula de inglés, aula de música, biblioteca, o corredor da entrada, entón, bueno, esos 2 días dedicámolos exclusivamente para o proxecto. E despois, así, un pouco como conclusión ao que é o tema do traballo por proxectos, nos, bueno, aparte de decir que isto, ainda que eu este hoxe aquí, vamos, é un traballo en equipo, un traballo en grupo, porque senón sería algo impensable por parte tanto do profesorado como das familias, do alumnado. Primeiro, que fomenta a aprendizaxe activa e significativa, é dicir, o alumnado sempre é o protagonista da súa aprendizaxe, investiga, analiza e crea. Eso é algo que para eles é fundamental. E a biblioteca é un lugar onde non se vai, o sea, non solamente se vai a ler, vais a facer moitas outras cousas, vais a descubrir que ao final é o que buscamos. Despois, tamén desenvolve competencias informacionais e digitais. O alumnado aprende a buscar e seleccionar a través dos retos que facemos, ou por lo menos é o que pretendemos, e utilizan a información de maneira crítica. Moitas veces dignos, se pode buscar en Wikipedia? Sí, pero si contrastas. Entón, claro, estamos enseñando un pouco eso, que son unhas competencias esenciais na sociedade que vivimos, pero que claro, que hai que saber buscar. Promovemos o traballo, o traballo por proxectos promove o traballo colaborativo e a interdisciplinaridade, non é dicir, vamos a facer ora isto na hora de matemáticas ni na de lingua, traballamos dunha maneira globalizada, e sobre todo, foméntase moito a cooperación entre docentes e alumnado, e sobre todo enriquecemos as experiencias educativas. Fortalecemos o rol educativo da biblioteca, que é o que vos comentaba antes, que deixa de ser un lugar de lectura ou de empréstito de libros para ser o centro do cole. Nós, como vos contaba antes, temos moitos alumnos, entonces, para ir no recreo temos que facer unhos pases, porque queren ir tantos que non nos coxen. Entón, tivemos que seleccionar, unha semana vai o alumnado de A e outra semana vai o alumnado de B. E aínda así, sempre, se tú non podes ir, pasasmo o pase, teñen 5 por aula, porque claro, non nos collen máis, é o problema que temos. Despois, tamén estimula a creatividade e o pensamento crítico, que o buscar, solucións, estamos sendo críticos, como vos comentaba antes, e vincula moito a escola coa comunidade. Isto notámolo en moitas cousas. Por exemplo, temos un club de lectura de adultos, os pais cada vez se nos vai facendo máis grande porque queren vir máis, cando facemos a feira temos un montón de voluntarios, vemos que desde que a biblioteca traballa desta maneira, temos unha conexión diferente a que tiñamos antes. Estou rematando, que lle vou deixar máis tempo aí, Ramón. Sí, porque foi máis rápido do que pensaba. Non está, vale, o sea que tranquila. Vale. E nós, como conclusión final, queríamos decir que xuntos na biblioteca, para nós abrimos portas ao saber e facemos do coñecemento unha aventura que nos leva a transformar o mundo. E que moitas gracias e que se queredes calquer cousa, aí están os nosos contactos. Dirás que non che deixei tempo, Como dixen pola mañá, pero mellor non estamos os mesmos, todas as presentacións estarán no blog de Bibliotecas Escolares de Galicia, na parte superior, nunha pestana que pon Rede B, nuns días estarán todas as presentacións e podedes consultar todo o que estamos vendo ao longo do día de hoxe. Imos dar paso a Irma Fernández, como dixen antes, é a coordinadora do IES de Celanova, Celso Emilio Ferreiro. Vai a describir o traballo por proxectos que levaron a cabo no seu centro titulado O Fogar das Musas. Entón, cando queiras, Irma, e moitas gracias ás dúas, que non vos lo dixen antes. Moitas gracias a vos por permitirnos compartir as nosas experiencias. Vou vos presentar a nosa campaña actual da Biblioteca do IES Celanova, titúlase O Fogar das Musas, subtítulo A culpa foi dun grafiti. Agora vos explico. Presentámonos, a Celanova é unha vila da Galicia profunda, ali solo vas adrede, non vas de paso. O noso alumnado, aquí seguro que hai moitos profes do rural, temos unha extracción social moi diversa e unha poboación moi dispersa. Non é un instituto moi grande, 300 e pico alumnos, pero 10 liñas de autobuses, isto sonará vos a moitas, que moito desplazamento, procedencias diversas.
foto aérea. Outra foto aérea. Nos vivimos nun claustro vieito. Chamase o claustro do Poleiro. Bueno, sí que é un condicionante do noso xeito de traballar. Pensamos que para ben, ese claustro tan bonito que está aí sinalado pola flecha. E que é o Poleiro? Bueno, pois o Poleiro, vamos falar de arquitectura, é un enxeño arquitectónico que consiste nunha balconada corrida, percorre 3 das pandas do claustro e deixa a panda norte, sen nada, e divide unha altura en 2 andares. É moi bonito, é moi fermoso, aí o podedes ver unha simetría preciosa. E como está elevado, e ademais, antiguamente vivían ali os novicios, os jerarcas vivían arriba, os novicios vivían aí nese poleiro, e agora é, bueno, pois, as aulas dos poliños do século XXI, ese o poleiro. Entón, claro, finalmente, o noso claustro que, bueno, chamase claustro novo, hai outro que se chama claustro das procesións, o noso é o claustro novo, o alcume, en xeral, para toda a comarca é claustro do Poleiro. E todo se chama Poleiro, ali no instituto. A biblioteca se chama Poleiro, a revista de dinamización se chama Poleiro. Un día os de ciencias adoptaron a un pingüín nun programa desos da Antártida de adopta un pingüín e chamaronlle Poleiro o pingüín. Entón xa non pensamos máis nomes porque temos un nome que nos caracteriza e que é un pouco marca da casa. Esta é a interface do noso blog da Biblio, para que o vexades. O noso grafiti. Pois nos en Celanova somos moi de grafitis. Hai un grafiti, por exemplo, do semanario que dirixiu Celso Emilio Ferreiro, que está ali na fachada do mosteiro. O grafiti pon adiante semanario, pero durante a ditadura non o borraron porque pensaron que puña adiante seminario, entón quedou ali o grafiti. Pero nos no instituto temos outro grafiti que é ese que pon aí. Acabose ano de 1727. Botamos anos e anos pasando por ali sen velo. Certo é que esta foto está tuneada. Por que? Porque o ano non se vía ben. O pigmento foise quitando co tempo. E un día miramos así pa cornixa e dixemos, ostra, acabose ano de non se ve. Entón ali foi o compañeiro da aula de audiovisuais cun dron. Botolle unha foto e logo pudemos ver por fin que era 1727. Isto vímolo como no ano 23. E dixemos, ostra, vamos cumplir 300 anos. E dixemos, hai que poñerse. Vale, moi ben, gracias. Fago galloso, entón. Vale, moi ben, adianto, entón. Entón, o obxectivo era celebrar o aniversario como merece a ocasión, non? E deseñamos unha campaña de musealización. Non somos grandes copiadores en Celanova, porque sempre estamos pendentes das experiencias guais dos outros centros, non moi lonxe de nós, no Pedrallo, fixeron, o Outeiro Pedrallo, en Ourense, Outeiro Pedrallo, fixeron unha campaña semellante. Entón, pareceunos unha idea caída. É que, bueno, nos chamamos a nosa maneira de traballar na biblioteca, traballo por campañas. Escapamos un pouco dos proxectos porque non empregamos exactamente ou escolásticamente a metodoloxía por proxectos. Facémola un pouco adaptada ás nosas necesidades. E como dende fai bastantes anos funcionanos moi ben para dinamizar a biblioteca, pois facemos este tipo de campañas que non deixan de ser como os proxectos anuais que todos tendes, ou casi todos. E así comezou a campaña que lle chamamos o Fogar das Musas. Roubámoslle o nome a Irene Vallejo, que falaba no seu libro O infinito nun xunco, de que as musas eran as habitantes dos museos, ou ao revés, os museos acollían as musas como inspiradoras da cultura e todas esas cousas, e como hai que buscar así un título bonito e literario para as cousas, pois aí collemos o Fogar das Musas, deseñamos o noso logo, e, como sempre facemos, creamos un repositorio de contidos. E agora, a ver se me vai o enlace. Vamos a permitir. Moi ben, gracias. Bueno, pois creamos este repositorio de contidos no que vamos cargando todos os traballos. Normalmente comezámonos por un quen somos, non? Por unha declaración de intencións e logo vamos enchendo con todas as actividades que se fan nas aulas, etcétera, etcétera.
Este é o noso repositorio, temos todo en aberto, podedes acceder se queredes cotillar por aí. Partimos, primeiro, de deseñar unha musealización propia, pero tamén de facer un estudio de espazos visitables da nosa contorna, porque pensamos que, bueno, a nosa comarca non é o suficientemente coñecida todos os puntos de interese que hai. Tamén é moi interesante todo iso como ferramenta didáctica, como ferramenta educativa. Levábamos tempo traballando con o noso patrimonio nalgo que lle chamábamos arredor do mosteiro, no que aglutinábamos todos os traballos sobre o noso patrimonio, e ademais, pois o noso mosteiro é monumento nacional e, pois aí hai algo do que tirar. Eu penso que todos os sitios teñen unha singularidade e, como comentaba un dos compañeiros da mañá, o traballo quilómetro cero é o mellor que podemos facer, non? Tirar do que temos con nós, do que temos a man, para que sexa tamén significativo para o alumnado. E no curso 23-24 comezamos. Primeira cousa, estado da cuestión, recopilamos eses espazos expositivos ou visitables que vos comentaba, adquirimos fondos sobre museos e sobre museografía e metémolo todo nese Padlet que vos mostrei antes, que é o noso centro de recursos. Que temos nós? Pois nós temos, aparte duns espazos formidables, fómonos facendo ao longo do tempo pois con doazóns, con obras de arte, con obxetos senlleiros, un pouco de todo. Entón, vamos ver que temos aquí e como podemos utilizarnos como ferramenta educativa no favor da nosa comunidade e do noso alumnado. Precisamos formación, por suposto. Fixemos un PFPP no que botamos man da xente que estaba ao noso redor solicitando formación en museografía e un pouco de xestión cultural. Chámame moitísimo a atención, neste caso, botamos man do personal da equipa do Museo Etnolóxico de Ribadavia e do Museo do Viño, que son a mesma directiva, as ganas que teñen moitísimas institucións de axudarnos, de colaborar con nos, cos centros educativos. Están moitas veces museos, centros culturais, asociacións, ONGs, quérennos apoiar e valoran moitísimo a nosa labor. Hai veces que non nos atrevemos a pedirlles axuda, pero eu penso que sí, que temos que salir de aí, moitísimas veces axudan moitísimo e ademais ábrenche novas posibilidades e roteiros para ti continuar traballando. Así que, moitísimas gracias a esa equipa maravillosa. Comezamos a nosa labora museística, pois elaborando folletos turísticos para as visitas ao edificio, que, por certo, está incluído na folla de ruta das guías do Concello de Celanova. Somos un espacio visitable, entón, poñémonos de acordo, facemos un protocolo de visitas, e entón, pode ver unha visita externa de turistas de Sevilla e que veñan a visitar o centro, por exemplo, pola tarde, ou se o alumnado está na clase, pois eles entran, percorren o claustro e ven todo o que teñan que ver. Na elaboración deses folletos turísticos, pois participou o Departamento de Plástica cos seus alumnos, o Departamento de Historia, o Departamento de Lingua Castela e Galega, e tamén os departamentos de idioma, porque traducímolo o inglés e o galego. Co diñeiro do PFPP e dos funxibles, que nunca sabemos en que gastalo, pois fixemos folletos físicos para repartir ás persoas que veñen a visitarnos. Dese só fixemos en galego e en castelán, porque xa non nos daban os cuartos para tanto. Pero xa empezamos por ver que aos nenos encántalles que a xente de fora veña a ver o seu centro. Eso é superimportante, porque eu penso que moito alumnado do rural ten un pouco a autoestima pouco ali abaixo. A eles encántalles que a xente veña, porque din, pois se ven xente, algo teremos. Empezan a interesarse eles tamén. Profe, aquelo? Ai, mira, pois entón o poleiro, isto non hai en todos os claustros, non? Pois mira, o poleiro só hai no noso. Empezan a fixarse un pouco máis nas cousas que pasan inadvertidas, pois porque ti vas a clase todos os días e incluso para os profesores vamos ás veces así como miuras. Todas esas informacións tamén puxémolos en paneis para que tamén as visitas as poidan ver, e o alumnado e o profesorado, pois no seu tránsito polos corredores, pois tamén se lles vaya permeando algo. Punto importante da nosa
da nosa campaña é a creación do Centro Virtual de Interpretación da Memoria Histórica. O noso claustro, entre outras cousas, foi cárcere de represaliados despois do golpe de Estado franquista. A prisión provincial de Ourense era moi pequena para tanta xente, decidiron traérnoslos todos alí. Entón, colaborando co Comité de Memoria Histórica das Terras de Celanova, comezamos a realizar uns traballos, bueno, pois a verdade é que do máis interesante que ten esta campaña. O mesmo, creamos un centro de recursos, un Padlet, que é o noso centro de interpretación, cunha declaración de intencións na que dicimos quen somos e que queremos conseguir, e aquí a continuación todos os traballos elaborados, pois eso, tanto material elaborado por nós mesmas como dos rapaces. Por exemplo, entre outras moitas cousas, un roteiro da memoria elaborado, digamos, en digital, que logo se levou a cabo en físico. Está todo recollido en vídeos e demais, pero, bueno, pois non nos dá moito tempo. Temos tempo, mira, temos 29 minutos, vai, tranquila, disfruta, goza. Boa velocidade, verdad? Non, é que comentábamos antes que cando algo nos gusta e nos emociona, pois vímonos arriba e, bueno, estamos falando do noso libro e tampouco é así. No roteiro participou o alumnado de bacharelato que o curso anterior elaborara toda esa folla de ruta, pois que pasou aquí, pois no Forriolo pegabanlles un tiro, na Poza das Ras atopáronse tamén represaliados, nos nosos propios espazos, pois, bueno, arrepíaselle un o corpo. O noso salón de actos era La Leona. La Leona era, previamente, en tempos antiguos, a fresqueira dos monxes, era a Panda Norte, frío, oscuro, húmido, e despois transformouse na cela dos presos que non iban a salir con vida. O sea, bueno, sí, salíran con vida, pero eles sabían o que lles pasaba cando sacaban dali, non? Paseiño, tiro e a cuneta. Este parte do roteiro. Outra vez o terror. Un día e outro día, sen campas, sen protesta. Galicia metrallada nas cunetas dos seus camiños. Chéganos outro berro. Señor, que fixemos? Non fales en voz alta. Hasta cando durará este gran enterro? Non chores que poden escoitarte. Hoxe non chora máis o que os aman a Galicia. Os milenios de horas, de séculos, que fixeron falla para ferguer un home. Téñense que encher aínda as cunetas con sangre de mestres e de obreiros. Lamas, sangue e vaguas nos sulcos son sementes. Docemente chove, en viso, arredeame unha eterna noite. Se non terei palabras para os meus versos, desvelando pola mañá cedo baixo por un camiño, nos prados onde se trama o crime, onde han bandeiras trincando a nilino. Hai un aire de pombas mortas. Remo outra vez de medo. Señor, isto é o home. Todas as portas están pechadas. Con ninguén podes tocar teu sonriso. Nos abarras, bandeiras batidas e esfarrapadas. Deixa a vila. Ti sabes que todos os días hai un home morto na cuneta que ninguén coñece aínda. Unha muller sobre o cadáver do seu home chora. Chove. Negra sombra, negra sombra. Eu sei que hai un misterio na nosa terra. Máis alada nevou, máis alado o ar, máis alada a chuvia, máis alado o bosque.
non era a idea poñer este vídeo, pero bueno, así vedes como o xeito de traballar. Os nenos de bacharel primeiro deseñan o roteiro. O curso seguinte levano a cabo da man dos integrantes do Comité de Memoria Histórica, visitando, bueno, entre outros, o cemiterio de San Breixo, onde está a fosa dos asturianos, que agora vos comentarei con máis profundidade, e despois o resto de departamentos van aportando. Veña, pois, cos da FP básica, vamos a recitar cunetas de Luis Pimentel, e o vamos a gravar o mellor posible, dentro das súas capacidades oratorias e dentro das súas, pero vámoslo intentar. Veña, quen pon a música? A ver, a de música que grave aí no piano algo. Veña, pois gravamos algo no piano, xuntamos todo, non é unha superproducción de Hollywood, pero é unha recolleita do traballo que se fai ali todos os días. Unha das nosas frases que vai totalmente en contra do que se di por aí, nos decimos o mellor é inimigo do bo. Moitas veces intentamos facer tan ben que non facemos. Isto é un traballo escolar. O importante é que eles se vexan reflectidos, que eles sintan que aporten. E que pasa? Que se non o fan perfecto, imos retirar de aí a súa colaboración. Para nada, porque a próxima vez que o fagan, van a facer mellor. Entón, esa é un pouco a nosa filosofía. Bueno, aquí están todas as cousas que fixemos na cuestión da memoria histórica e que continuaremos facendo porque é un proxecto moi vivo e que vai estar aí, eu espero que durante moitos anos ou para sempre. Claro, cando arrancamos coa memoria, dentro de toda esa musealización, que pasou no noso espacio, na nosa vila, en relación coa memoria histórica? Bueno, aí están os versos do noso Celso Emilio, que tamén nos podemos aplicar á aula. Paz de cuartel, paz de preso, paz de pobo asoballado, paz de pau e tente teso. Cando hai paz nas súas aulas, cando amenazamos ou cando estamos traballando a gusto, estamos traballando man con man. A compañeira explicaba fenomenal, Sandra, que sentimos co alumnado que a relación é totalmente distinta cando ti estás traballando en pos dunha campaña, dun proxecto, de algo que queremos xuntarnos todos para conseguilo. Entón, aí sí que pode haber unha paz máis real e máis duradeira, seguramente. Igual non tan silenciosa, igual un pouco máis barullenta, pero seguro que bastante máis paz que a outra. Entón, bueno, isto é como unha especie de secuencia de relación entre as actividades na que vedes como se deron os acontecimentos, o aniversario, a campaña de musealización, a colaboración co comité e coincidindo no tempo importante co achado, exhumación e documentación da fosa común. Tivemos a sorte, da man do antropólogo forense Fernando Serrulla, de asistir en directo á exhumación dos restos da fosa dos asturianos. Eso foi fortísimo. Fortísimo. E a partir de aí tiramos e está o alumnado interesado en este tema e traballando, xa vos digo, dende distintos departamentos. A literatura aporta, a historia aporta, a música aporta, as artes gráficas, plásticas tamén. Continuando xa, volvendo, pois eso, o fío xeral, a nosa campaña de musealización, elaboramos un material de formación que isto foi noso manual básico para museógrafas novatas. Está por aí no enlace tamén, é un documento para as profes. Por que procuramos facer un traballo escolar, sí, pero da maneira máis rigorosa posible. Entón, basándonos nas fichas do CERES, que é a base de datos dos museos nacionais, como nos explicaron moi ben os nosos profesores do PFPC en museografía, pois fomos facendo os nosos propios modelos de ficha, o noso inventario, e xa intentando catalogar tamén. Como facemos o noso inventario? Por un lado físico, a antigua, a man, que escribir a man, dixeron hoxe por aí, que era moi bo. Logo, tamén metémolo en Coja, porque é maravilla, porque no Coja só se poden meter libros, non? Pódense meter máis cousas, porque así temos un número de referencia e temos un código. E podémolo situar, e podémolo clasificar con materia, Coja e o ben. E, alerta spoiler, porque isto todavía non era no curso 23-24, a nosa finalidade era subilo todo tamén a un escaparate virtual. Pois podedes vir a Celanova a vernos, pero tamén podedes velo no noso museo virtual que despois volo ensinarei. Pouco a pouco, porque é un traballo que
que claro, de repente, inventario, catalogación, conservación, hai estas pezas arqueolóxicas que non sabemos o que son. Tranquilidade. Encántame este fragmento de Momo, do barrendeiro Bepo. Non mires a rúa enteira. Vai, paseniño, vai, tranquilo, disfruta do, como me dicía agora, disfruta, tranquila. Pois eu tamén teño que facer como o Bepo e disfrutar do traxecto. Durante o curso 23-24, ademais, colaboramos estreitamente coas institucións do noso entorno, a Fundación Curros Enríquez e a Oficina de Turismo. Creamos unha axenda de espazos na intranet do centro superútil para cando nos veñen visitar. Entón, temos unha visita dun colexio, temos unha visita dun grupo do Inserso, temos, bueno, moitas visitas, entón vamos axendando aí, sempre evitando que non coincidan con actividades escolares, por suposto. E toda a dinamización posible. Presentacións de libros, recitais de poesía, por suposto, concertos, todo o que se nos ocurre, grabacións de vídeos, prestamos os nosos espacios para diversos proxectos audiovisuais e, bueno, abertas as portas sempre. Que pasou ao final dese primeiro curso do proxecto de musealización? Que canto máis facíamos, máis tentáculos botábamos. Aquelo empezou a coller unha vida propia que a memoria histórica, que a biblioteca, os restos arqueolóxicos. Estamos facendo unha colección de arqueoloxía digital que ven a ser espolio polos departamentos. Ai, mira, que eu teño unhas diapositivas e un proxector que eso xa non o utilizamos. Veña, pa aquí. E fichámolo todo. Entón, pois, dende soportes digitais, o Wallman, aquel que levábamos de pequenos as excursións, todos cargados de cintas e o bolivic para rebobinar e non gastar pila. Pois todo temos ali no noso museo e vamos pouquiño a pouco coleccionando, inventariando, catalogando. O museo é inclusivo, cousa moi importante porque nós temos todo tipo de alumnado, todo tipo de visitas, así que esa é outra das liñas polas que tiráis. O circo da cidade dos muchachos, esta é unha liña que estamos explorando porque tamén albergamos no seu día. Aquelo non só foi cárcere e cousas horribles, senón que tamén foi cousas moi bonitas, como asentamento provisional do Circo de Benposta da cidade dos muchachos, que estivo ali tamén polos nosos corredores. Bueno, pois moitísimas cousas. Así que no curso seguinte, 24-25, continuamos a nosa formación, inventamos unha actividade nova que a peza do mes, como no Museo do Prado, como no Louvre, non, porque non queremos que nos rouben, pero a peza do mes, que temos aí unha vitrina no corredor da Biblio, entón presentámola. Elaboramos un material, pois veña, agora tocoulle pois os de terceiro B coa profe de Historia. Ou esta, por exemplo, o silabario, temos un silabario moi bonito de 1937 e presentamos a peza do mes co tema do mes. A peza do mes é o silabario, lugar de honor na vitrina, e o tema do mes é a alfabetización. Como era a alfabetización antes, como se fai agora, que porcentaxe de alfabetización había antes no noso país, cal hai agora. Entón, por exemplo, esta de novembro, de outubro, o alumnado da FP básica foi encargado de presentala. Entón, tamén aí tiramos das habilidades orais que eran superimportantes. E, por fin, o noso museo virtual, que eu penso que nos quedou moi bonito. O museo virtual foi un pouco odisea, fixémolo o curso pasado, e claro, nos queríamos unha plataforma bonita onde amosáramos as pezas que fose atractiva, que non parecera unha base de datos. Isto é o noso museo virtual, isto é unha parte da nosa Biblio, bueno, aquí as nosas pezas enlleiras, isto tamén é os nosos restos arqueolóxicos, e non sabíamos como facer. Entón, da man do noso asesor do CEFORE, descubrimos unha plataforma que utilizan os profes do módulo de comercio, que é para vender roupa online. É unha plataforma gratuita. Entón, contactamos cuns profes do módulo de comercio de Marín fantásticos que nos mostraron como utilizar a plataforma PrestaShop. En vez de poñer camisetas, pois puxemos os nosos obxetos, entón é unha plataforma gratuita, cousa moi importante, solamente fai falta un sitio na web para albergala, eso sí, pero a plataforma en sí, e aí aprendemos a utilizala, a cargar os nosos produtos, a categorizalos, e aquí temos, pois eso, o noso museo virtual. Outros materiais divulgativos elaborados xunto co alumnado é ese primeiro que vedes de refugallo a peza de museo,
pois estes restos arquitectónicos que vedes aquí, que eran desbotados, erros dos canteiros, recollémolos, documentámolo na medida do posible, axudados polo personal do Museo Arqueolóxico de Ourense, e puxémolos outra vez, devolvémolos á vida, creamos un espacio expositivo e elaboramos ese material. Ou, por exemplo, o xogo da oca de Celanova, que copiámolo dun xogo da oca das terras de Melide precioso que hubiera por aí, e dixemos, hombre, pois os de Celanova tamén temos que ter un xogo da oca. No cal, cada casa é un lugar do patrimonio de Celanova, a ver, se me deixa, que foi un traballo moi colaborativo entre varios grupos, e nos mesmas. A traseira do taboleiro son todas as localizacións cun QR onde se pode atopar máis información sobre ela. Estas son todas as casas. Por suposto, a casa final, cando a oca chega a casa, é a nosa Biblio. A oca deseñou unha nena de segundo da ESO. A información sobre as casas buscou o alumnado da FP básica. Aproveitamos esta pescuda de información para desmontar bulos do chat GPT, que claro, buscaba cousas sobre Celanova e decía unhas burradas que aproveitei, fixerono comigo, aproveitei aquelo para desmontar a cuestión do chat GPT, que non sei se sabe moitas cousas sobre París, pero sobre Celanova, naquel momento sabía poucas cousas. Entón, pois mira, dunhas cousas van saindo outras. E así, bueno, pois musealizamos o noso fondo histórico, dinamizamos todo o posible, presentacións de libros, concertos, e baixas no camiño. Eu estrenome este curso como coordinadora da biblioteca, despois de despedir un equipo fantástico, maravilloso, a miña compañeira Isidora, que estivo aquí moitas veces falando para vos, pois sigue colaborando con nós, pero bueno, pois xa ten que descansar na súa casa e facer as súas aficións. Despedímonos coas palabras do Principiño. E no curso actual, pois, toca integrar as novas compañeiras, seguirnos formando, manter, por suposto, a memoria histórica con 3 fíos, pois a elaboración de material informativo, un folleto para as visitas, o traballo sobre os xulgados de Celanova, cárcere de mulleres que quedaron inconclusos o curso pasado, e facer un apartado de memoria e arte no que integraremos os de música e os de plástica. Mantemos a nosa peza do mes coa colaboración do Museo Arqueolóxico. Agora só podemos dicir, este mércores virá a tábula de Castromao, un resto arqueolóxico importantísimo para a nosa comarca, virá a tábula orixinal da man do Museo Arqueolóxico que colabora con nós e presentaremos a peza do mes coa tábula orixinal. Estamos super felices, tocoulles os de primeiro deso presentala, ali coas autoridades todas, están ilusionadísimos, preparando fenomenal coas arqueólogas do museo que viñeron a darnos unhas sesións formativas estupendas. Os nenos portáronse fenomenal, porque cando lles das unha cousa importante para facer, eles responden de maravilla. O que pasa é que hai veces que pensan que non confiamos neles. E iso é unha pena. Eu penso que cando eles senten que nos depositamos a confianza, responden. Bueno, é a nosa experiencia. Non sei, igual decidesme non, pero non sei. A miña experiencia sí que é así de optimista. Continuamos inventario e catalogación, como Bepo, Barrendero, pouquiño a pouco, e toda a dinamización posible. Nos queremos ter as portas abertas, que o noso centro, que é un monumento nacional, como vos dixen, sexa de verdade de Celanova, de todo Celanova e de toda a xente que nos queira vir ver. Invitamos vos a todos. Continuamos sinalizando espazos, encontrando por aí obxectos senlleiros, unha actividade moi bonita que estamos agora en curso que se chama Guía por un día co alumnado de oratoria. Prepararon a visita guiada e en horario de tarde están recibindo visitas de verdad. Na primeira visita viñeron as 2 guías do Concello. Eles non as coñecían. Eu calada, porque digo, isto parece o do jefe que se infiltraba na empresa e vigilaba, eu calada, porque digo, agora digolles a estos pobres que veñen 2 guías de verdad, igual veñeseme abaixo. Contentísimo, teñen sido unhas experiencias, xa levamos feitas estas 4, rematamos a última onte, pero agora parece que queren facer máis. Entón, pois eso, será un programa ampliable. Estamos moi contentos porque a resposta da veciñanza é moi boa.
creouse unhas sinerxias moi bonitas. Esta imaxe tamén da Biblio, da parte nova, unha ampliación que fixemos da man do LIA, que deunos moita vida a nosa zona de lectura informal. Queremos tirar adiante co Museo Inclusivo, con ese proxecto Guía por un Día, pescudar sobre ese momento no que fomos un circo, seguimos sendo un pouco circo tamén, pero daquelas máis, non? E o que nos voten, levámolo por diante. Cousa importante, o que falaba antes da autoestima. Temos que facer que o noso alumnado e a nosa veciñanza estean orgullosos do centro da súa vila. Sobre todo nas cidades igual se nota menos, pero nas vilas é importantísimo que a xente sinta o centro como o seu, que non somos uns profesores de Ourense que nin sequera vivimos ali e que vamos a traballar e que nos dá todo igual. Queremos dinamizar o centro e, sobre todo, nos que temos a responsabilidade de manter este patrimonio e de dalo a coñecer. E, esta é unha foto da nosa Biblia así como panorámica. Eu creo que os meus rapaces e que o contorno estean orgullosos porque ben poden estalo, non? Xa... E moitas grazas. Ben. Podedes contar máis cousas. Temos, 9 minutos. O sea que, si queredes facer algunha pregunta a Sandra, a Irma. Ali, vale. Sí, vai cun micro, un segundo, así escoitamos todos perfectamente. Que ilusión que fazades preguntas, dice Irma. Así que animades vos. Bueno, en primeiro lugar, noraboa polo traballo, porque é un traballo fantástico, pero agora queríamos preguntar que cantos sodes no equipo e cantas horas tendes para dedicarlle a isto. Pode repetir, por favor, que aquí nos escoitou moi ben. Agora. Que cantos sodes no equipo e cantas horas tendes. Horas, quero decir, das dadas polo centro, non das que a parte poñedes vos. Pois, a ver, nos o tempo que foi o curso escolar, horas o ano pasado eu tiña 3. Este ano temos 4. Pero o ano pasado, como tiñamos 3 horas de libre disposición, que dedicamos igual ao centro, pero oficialmente tiña 3. O que pasa, o ano pasado sí que aí tuvemos un pouco máis de problema, porque solamente tiñamos horas 2 membros do equipo, porque somos un claustro, pois eso, que somos 33, e non nos daban as horas para cubrir gardas e demais. Pero ainda así, ca boa voluntade de todos, conseguimos chegar aí. Co traballo en equipo, non? Sí, co traballo en equipo, fundamentalmente. Esta é unha pregunta importantísima, e penso que nos interpela a todos, nos interpela aos equipos directivos e tamén aos que están por riba de nós. Nós temos a sorte de levar moitos anos traballando moi ben, gracias a esas miñas compañeiras que vistes antes ali nunha foto. Entón, sempre tivemos equipos directivos que nos apoiaron moitísimo na medida das posibilidades. Entón, eu agora mesmo son a coordinadora, teño 5 horas, pero, por exemplo, a miña atención a familias teño a na Biblio. Cando non son tutora, eu en realidad son de música. Quen vai falar co de música cando non é tutor? Non digades nada. Pois, claro, entón, é unha horiña que adico a maiores, pois as miñas horas de xefatura, pois tamén. Ao final, os que estamos na biblioteca, eu penso que facemos todas así. Pero logo eu a maiores, todo ese equipo que viste xa non queda ninguén, pero eu agora teño outras 3, outra con 4 horas, outra con 3 horas e outra con 2. Que pasa? Que tamén é un pouco trampa, porque a que ten 4 horas leva tamén o club de lectura, a que ten 2 leva tamén a dinamización, e a que ten a outra que está polo medio é a coordinadora dos proxecta. Entón, ao final, os da biblioteca podemos facer unha opa hostil, porque está todo nas nosas mans, e, bueno,
vamos colaborando unhas con outras, o do traballo en equipo, entón, pois, se hai un pico de traballo, pois, presentar os papeles de non sei que, pois, vamos todas a unha por ese lado, e xa está, e colaboramos todas, pero iso é importante que nos temos o vento a favor. E claro, así, eso tamén se ten que notar. Algunha pregunta? Non? Sí? Mira, ali. Hai que ver, dos preguntas. Grazas, noraboa tamén. A parte dos medios persoais cos que contades, tamén contades con medios económicos dende os centros para facer estes proxectos e canto, máis ou menos, aproximadamente, canta sería a axuda que vos prestan os centros? A ver, nós sí que contamos cunha parte do que é o orzamento do centro. Sabedes que como un máximo dun 10%, e nós temos ese máximo do 10%. E aparte, na actividade esta que vos comentaba antes da Feira do Libro, tamén temos a sorte de contar coa colaboración do Concello, entonces que no financia o Concello. Entón, é un pouco que vos decía Irma, que se as cousas van a favor, pois son máis fáciles. A ver, nos intentamos ter tamén en conta moito ese detalle, porque así todo é moi bonito, pero é moi importante as horas, os medios humanos e os medios económicos. Entón, intentamos invertir ben ese apartado do PFPP de funxibles, que moitas veces a xente compra cartulinas para 3 siglos, eso non ten pés nin cabeza. Tamén intentamos, levamos moitos anos naquelo que antes se chamaba contratos programa, e agora é Innova Labs, nos en concreto no Leo Innova, que con tanto cambio de nome, Leo Lab, complicado. Pero bueno, que por aí tamén sacamos unha financiación que ademais dache moita liberdade para facer este tipo de extras. Do porcentaxe do centro, o noso centro non nos dá o 10%, non sei por qué, pero bueno, de momento vamos arranxando co que temos, e logo tamén temos así un pouco a cousa, un pouco o instinto de caza recompensas, e se podemos ir por aí así algunha vez a por un concurso e tal, pois tamén a veces eso pode axudar. Entón, eu estou convencida de que en todos os sitios hai experiencias boísimas. Uns temos tempo de darlas a conocer, e igual pois ir a un concurso e gañar uns cartiños que veñen ben, e outros non teñen tanto tempo. Igual pois é algo tamén que os equipos directivos tamén, e os de máis arriba, terían que pensar. Algunha pregunta máis? Bueno, pois damos as grazas outra vez, se vos parece, a Irma e a Sandra. Xa esperamos, ou podedes sair, temos... ¿Cuánto? Hasta que chegue o resto. Bueno,